15M, ca precarización crecente nos medios, pola nai de todas as crises que temos encima, e pola precarización da vida en xeral de todo o mundo, se foron facendo evidentes determinados problemas. Esa crise da representatividade política, que se fixo evidente, fixose evidente que os mecanismos que temos que deben garantir que se tomen as decisións máis beneficiosas para a maioría non nos están permitindo, e tiña que ir acompañada tamén dunha crise da representatividade dos medios, porque os medios que teñen que dar as ferramentas para que os cidadáns puidan entender mellor o mundo e para que os cidadáns puidan tomar as mellores decisións e que poden ser ou poderían ser unha ferramenta de control do poder, acaban sendo unha ferramenta controlada polo poder ou acaban transmitindo uns marcos de interpretación que son interesados e que veñen de algures, non?